Ladies Up realmente é como unha comunidade metida nun sitio, unha zona segura para toda a comunidade friki, gamer, que quere disfrutar dos xogos, dos videoxogos, dos xogos de mesa, dos xogos de cartas de todo tipo. E nace de Gaming Troupe, que ao final somos unha pequena asociación de Pontevedra que o que quería era traer aos eventos que hai en zonas, en cidades grandes como Coruña ou en Madrid ou Barcelona, así, para aquí, para Pontevedra, porque é unha cidade que de verdade ten esta comunidade, esta xente. Sí. E non tiñamos ningún deste tipo de eventos aquí. Penso que é un público multixeracional. O público é o máis diverso que temos aquí. A este evento é a segunda vez que veño. O ano pasado sí que non vin disfrazada, pero dende entón prometime a mí mesma que a todo este tipo de eventos ia ir disfrazada. Tamén diría o concurso de cosplay, que sempre hai moitos inscritos no concurso e moita xente curiosa que vai ver esas actuacións, esos traxes que fan, que son super totalmente feitos a man. Penso que é bastante chulo. Que a comunidade de cosplay a nivel gallego o punto de encontro da xente son os eventos. É a xente que ao vir os eventos, participar en concursos, é como consigues trabar amizades, que ao final é algo moi bonito, non? Que os rapaces se coñezan entre eles, se podan compartir aficións e podan atopar máis xente pois afín, que con estes gustos pois máis similares. Nesta Ladies Up contamos para o concurso de cosplay con un xurado maravilloso. Nosotras juntas este verano fuimos como equipo España a representar a España al World Cosplay Summit que se celebran en Japón. Fue nuestro sueño poder representar a España, ir a las finales, son 36 países y es como toda una experiencia. Para que la gente se haga una idea, es como la Eurovisión, pero de cosplay. Sí, y mundial. Y mundial, exacto. Estoy llevando un traje que es un diseño mío, que es de la princesa Peach, porque aparte de hacer vestuario, también diseño ropa. Entonces quería un traje que fuera pomposo, que me representase. Nos imos das Pretty Cure, a dúas guerreiras máxicas da nosa infancia, seguramente moitos da nosa xeración do 96 tivoas de cativos. Estamos encantadas porque, ademais, é o primeiro premio que nos levamos en Galicia. Claro, nós somos daqui e, polo tanto, é moi significativo para nós. E además fainos moita ilusión tamén que o noso premio se saco a infancia, a representación da nosa infancia. Este ano, eu creo que o que máis chama a atención é a zona de K-pop, porque é unha zona que levan dende a primeira edición pedíndonos e efectivamente este ano conseguimos, xente está encantada de poder estar ali bailando, que ao final o K-pop é moito baile, moito divertirse, a falar dos seus grupos de música favoritos e cousas así. O K-pop é un xénero de música que ven dunha industria en Corea. Consiste en baile, maquillaxe,
cantar todo a vez de maneira moi profesional e con moito esforzo e moitas luces, todo moi producido. Para mí, por ejemplo, K-pop es una cultura que me apasiona mucho por la parte visual que tiene y por el profesionalismo que tiene también, porque soy bailarina profesional desde que tenía 4 años y entonces toda mi vida bailo y me encanta hacerlo en nivel así de cultura pop de Corea del Sur. Agora mismo hai unha comunidade moi viva de K-pop na zona de Vigo, pero tamén na Coruña e Lugo. Pois é a primeira vez que se realiza un concurso de K-pop que baile de grupos surcoreanos aquí na Lerezap, despois de varios anos que se fixo. Que está sendo moi boa, o sea, eu que levo indo moitas veces a estes concursos, hai moitísima xente que está super emocionada, que está todo o mundo aplaudindo a toda a xente, bailando super ben todo. Fixemos unha longa viaxe dende Lugo e gañamos o primeiro premio na categoría K-pop no Lerezap. A experiencia estuvo moi ben, tamén gustounos moito o ambiente en xeral deste lugar, tanto de K-pop como de cosplay. A verdade que o premio é un pouco unha proba de superación, xa que levo moitos anos dedicándome a isto, pero a verdade é que é como unha especie de proba de que tamén podo facelo e que podo subir no escenario. Like a villain, it's getting boring now.